Bueno, pois moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, tarde, moi boa noite xa, claro. E moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí pra presentar ademais por primeira vez os largos e longos campos de Liño Azul. Tanto é así a primeira vez que estábamos falando antes de que os libros aínda huelen a novo, porque saíu de imprenta hai que unha semana e pouco, que eu non sei moi ben en que día vivo, me tes que perdonar. Entón o tema temporal levo así moi... E ademais hoxe aínda asinaches o primeiro. Sí. Bueno, entón, eso tamén é non porque non lle pidan que os asine pola rúa, é porque como non vive aquí, pois eso, de eso tamén podemos falar despois. Axuda a que se den estas situacións de exclusividade. Bueno, moitísimas grazas a Cartabón por acollernos, claro, que ademais eu agora, pois, desde que vos poño cara, ademais de voz, pois me sinto máis na casa aínda. E ben, eu estou aquí en calidade de editor, que é algo que fago moi poucas veces en Galaxia, porque eu son responsable de comunicación, entón me dedico así a outras cousas como máis pasaxeiras e rápidas, do que a primeira vista debería ser a literatura ou en moito menos unha novela, supoño. Pero de cando en vez déixanme facer así, colarme aí nesas labores, e a verdade é que o disfruto moito. Disfruto moito tamén porque teño a sorte de que van chegando a min textos ou proxectos que me interesan. Hoxe o que imos facer é que eu vou falar moi pouquiño, entre outras cousas porque son de falar moito, entón así a ver si digo que falo pouquiño, falo pouco, non sei, a ver como funciona isto. Pero sobre todo porque eu penso que o máis importante que quen nos fale da novela sexa Isaac. Os largos e longos campos de Liño Azul, que chegou a min xa con ese título, que nada máis ver o título pois xa me gustou, non vos vou mentir. Non vou dicir tampouco que en ningún momento eu non lle quixera cambiar o título á novela como editor, porque eso tamén sucedeu, pero ao final acabei namorando eu tamén do... O sea, realmente, cando o vin foi unha das cousas que máis me gustou. Despois a miña mente editor pensou, Dios mío, é un título demasiado longo, pero ao final volvín namorar outra vez. Pois dicía que chegou a min así un pouco de casualidade, bueno, falando con porque antes de ser editor e autor ou tal, somos colegas, e entón pois eu non sabía que Isaac tiña aí unha novela, e de repente me dixo, bueno, pois estou aquí traballando nunha novela, tal. E eu lle dixen, pois mira, a min de vez en cando deixan meditar, entón isto estaría moi ben, se eu puidese lelo. E bueno, aínda pasou tempo en desa conversa e tal, pero de repente un día chega a min a primeira metade de Os largos e longos campos de Liño Azul, porque aínda estabas aí traballando nela, e eu acto seguido dixen, no, eu quero ter esto o sea, a ver como facemos, pero eu quero ter esto, esto ímolo sacar, esto, eu quero ter isto. Non vos mentirei, o proceso final aínda foi lento, porque creo que pasaron como casi un ano e pico, 2 anos, dende, sí, desde que empezamos a falar. Pero creo que iso tamén se nota na feitura da novela. Creo que calquera persoa que comece a ler os largos e longos campos de Liño Azul, que na miña cabeza é os largos e longos campos, eh? O sea, eu, é que se non isto vai... Claro, ou o Liño Azul, todo idesme entender, imos abreviar. Cando chego, o sea, cando xa me puxen aí a traballar con el e iba a sair e tal, eu creo que eu pensei que penso que calquera que o lea se vai dar conta de que como en todo o que escribe Isaac Xubín, xa sexa narrativa ou poesía, todo está moi medido. Todo está non vou dicir que todo está moi pensado, porque é algo que me gusta moi pouco. No, e sería mentira. E ademais sería mentira. Ademais todo sabemos que sería mentira, porque un non pode pensar concienzudamente palabra a palabra 220 páxinas, porque senón o tolo que protagoniza esta novela sería Isaac Xubín, que igual é Isaac Xubín, eh? Non o sabemos. Pero sí que creo que está moi pensado nun nivel, non? Moi medido, moi sopesado, e eu fun consciente dese proceso, eso foi unha parte moi bonita. Outra cousa que me gustou moito é que despois de todo isto, despois vai falar Isaac, eu vou facer preguntas e el vai falar. Outra cousa que me gustou moito é que me parecía que os largos e longos campos, tendo en conta que ademais Isaac viña de gañar o premio da crítica de narrativa por non hai outro camiño,. Realmente era un cambio, o sea, había algo novo, había algo de fresco e penso que é moi difícil conseguir iso cando o teu anterior traballo pois foi premiado, cando se puxo o foco enriba dese traballo, non creo que a presión é extra, e ver que realmente, ou polo menos aparentemente, iso non lle afectara ao que estabas escribindo, tamén me sorprendeu e me animou a tirar para diante, non? E despois xa veu o proceso de edición e o meu último flechazo xa foi pois o debuxo da cuberta, que por suposto é obra de Xubín, porque ele é poeta, narrador, cantante ocasional, non sei cantas máis cousas máis, e entre outras cousas pois fai tamén as cubertas ou os debuxos do interior do seu libro. Eu realmente que tiven que facer moi pouco, non? Foi moi fácil, disfrutei moito. Falábamos antes que eu lin esta novela catro veces e a verdade, pois, non vou dicir que as catro veces as disfrutei igual, porque pois mentiría, xa a cuarta un está cansado e a terceira, pero sí que souben que era unha boa novela porque en todas as ocasións atopei algo novo que me fixo querer seguir lendo, ou que fixo que me prendese nesa páxina, ou que fixo que me prendese nese momento. Entón, bueno, ese penso que é o maior motivo que vos podo dar a todas e todos vos para que vos acheguedes despois de hoxe, ou se o fixeches xa, pois outra vez, a ler esta novela. E bueno, xa sen máis vou pasar, porque temos aquí un breve esquema que me estou pasando moi polo forro, a preguntarlle cousas a Xubín, e así ademais poño así contra a pared e fala el. Ademais non teño saída por aí. Non tes saída por aí, ademais. Estás falaba desas catro lecturas e de que en cada momento hai algo que prende nun. Eu, como ademais de ser editor ocasional, escribo tamén ocasionalmente, últimamente máis ocasionalmente aínda do que edito, me preguntaba cando lía unha novela como esta, que veredes que é unha novela moi fragmentaria e que ten moitas historias en paralelo, non? E na que acontecen moitas cousas, cal é o detonante pro escritor? O sea, cal é a orixe dun texto como este? Cal é a escena ou o detalle que fai que un decida escribir esta novela, non? Porque ao ser unha novela con tantísimas caras, unha novela na que, repito, na que un pode prender en detalles tan distintos en cada historia, eu como creador non podía deixar de ter curiosidade por saber cal foi o detonante, o orixe ou a primeira imaxe ou frase dos largos e longos campos de Liñozol. Xa. Vale. Esa é a pregunta. Moitas grazas por vir, moitas grazas á xente de Cartabón e moitas grazas á Galaxia e a ti concretamente por axudarme e por ler tantas veces a novela que eu non as lin tantas veces. Que foi o que... Pois quizáis é a historia do personaxe que de algunha forma enfía o resto de historias, o Rubio. Foi lendo... Bueno, en teoría estaba estudando para un exame en Belas Artes, en Pontevedra, fun buscando libros que non tiña que ler, se quería facer o que quería facer, e decateime de que tiñan como 20 exemplares dun mesmo libro na facultade, na Biblioteca de Belas Artes, de Oliver Sacks, El hombre que confundió a su mujer con un sombrero, no que, bueno, Oliver Sacks fai como un resumo de casos cos que tivo que traballar como neurólogo. Unha das partes son excesos e outra defectos. E nunha das partes de defectos falaba dunha persoa que tiña unha enfermedade que era basicamente que non tiña memoria. Bueno, tiña memoria, hubo un momento na súa vida de adolescente en que tivo un trauma e ese trauma fíxolle perder a memoria a partir de aí. Entón, todo o que lle pasou hai uns minutos, pois todo iso o esquece, non? E máis aló da sorpresa de atopar que pudiese haber xente a que lle pase iso, foi o ler o diagnóstico do doutor, as consecuencias de que che pase algo así, non? Que O feito casi de non ter identidade, ou non ter memorias. E o feito de non saber moi ben onde estás nin quen és. E ao mesmo tempo unha cousa que me sorprendeu é de como a xente que ten estas enfermedades ten unha moi boa capacidade para narrar, o sea, para reinventar a súa identidade. Cando ve a alguén que lle fala e que el nese momento pois se decata de que quizáis debo coñecer a esta persoa, pero non o coñece. Pois esa persoa, o enfermo, bota man dos poucos recursos que ten, das cousas que se acorda, para pensar, ah, es fulanito que vivía en non sei donde, entón outro pois di non, e entón vai a outra, crea outra narración. Claro, o problema disto, e é cando estos doentes poden entrar nun shock, é cando o interlocutor sempre responde negativamente e eles xa se quedan sen posibilidades, non? Entón vense ante un valeiro. Entón, bueno, o paradigmático é que na novela que esta persona que non ten memoria, ao mesmo tempo é o que enfía os argumentos, as outras tramas da novela. Realmente, eu creo que ese é como unha das túas, ou ata agora, é unha das túas marcas así como de estilo. Quero dicir, este fragmentarismo, enfiar varias historias. Veredes que realmente os largos e longos campos é un creo cabezas, o sea, é algo, ti tes que ir encaixando as pezas, bueno, as pezas van encaixando tamén, pero require que ti encaixes as pezas para chegar a ese final pechado ou para ver a historia no seu conxunto. E iso era algo que tamén pasaba en Non hai outro camiño. Pero eu, cando lin esta novela, sentín que había unha gran diferenza e que ao mellor tamén ten que ver con isto que acabas de comentar a propósito dese personaxe protagonista, bueno, esa persoa sen memoria. E é que eu penso que neste libro, en cambio, hai unha vertente humana moito máis traballada. Quero dicir, os personaxes evolucionan máis ou están máis traballados e ao mellor sí que perde peso, aínda que sigue estando o fragmentarismo, aínda que sigue estando esa serie de historias encaixadas que é moi característica túa, perden o mellor peso outros temas ou outra vontade de estilo respecto a algúns temas, sexa pois non sei, a distopía Xa. ou Sí, non creo sei que opinas, o sea, creo que bisagra hai xa. entre ese libro e este libro novo. Na outra novela quería facer fincapé en como os habitantes dunha cidade se interrelacionan entre eles. Entón necesitaba unilos de algún xeito a todos, aínda que fose de un xeito mínimo. Aquí as tramas ou os personaxes, e malia que estén nunha encrucillada, eles non poden escoller que camiño seguir. A situación os obriga a coller un camiño. Entón, creo que ese feito me permitiu falar máis da psicoloxía ou construir mellor os personaxes que en Non hai outro camiño. Precisamente Sí. como esa imposibilidade de que poidan avanzar fai que te deteñas máis no factor Sí, psicolóxico. porque a única opción que eles teñen é de como se toman o feito de non poder escoller. E despois hai outra cuestión que tamén ten que ver coa túa maneira de narrar, e diría incluso tamén, bueno, porque quen non coñeza aquí a Xubín, pois tamén é moi bo, jo, narrador oral non eres, eres moi bo recitador, non sería eso, máis ben. Bueno, non sei, digo por non Bueno. pisarlle etiqueta a ninguén, que igual non se che chamo narrador oral e despois hai alguén No, que no. Pero creo que é o cuidado que tes coa linguaxe, coa lingua. Quen coñecemos a túa traxectoria vital, podemos creer que precisamente ese cuidado que tes coa lingua deriva o mellor pois de que sees autor dun dicionario galego-éuscaro, que te interesases polo éuscaro nun determinado momento, que a túa parella sexa Xa. catalá, non sei. Bueno, creo que intento compensar o feito de que falo moi mal. Vivir fora. Pero supoño que como para min a lingua ou as linguas sempre foron algo moi consciente, quizais igual eso tamén o levo á hora de escribir, que me gusta. Supoño que cando fas algo dun xeito moi consciente, pois máis reparo nos detalles, non sei. Para min, ata os 10 anos, o galego era a lingua que falaban. Os meus avós, algúns dos meus tíos, non estudaba galego porque vivía fora, entón, ata que non cheguei aquí, non tiven galego e non foi algo material para mí. Despois fun neofalante con todo o que eso implica. Despois decidín aprender euskera, que tamén foi algo moi voluntario, aparte nun lugar onde incluso falar euskera tamén, falar a propia lingua tamén é algo relativamente raro, polo menos que a xente que o mantén aínda moita porque o fai conscientemente. Despois en Irlanda, claro, porque sí. E tamén sigue coa a miña compañeira que é catalá, pois o feito de que decidíramos que ela falase en catalán comigo e eu en galego con ela e non seguir o, digamos que o fácil que sería que os dous falásemos en español, pois tamén é algo consciente, pois supoño que quizáis iso tamén se leva cando escribes ou... Pero bueno, non sei ata que punto pode estar relacionado, podes non ter todas esas experiencias e tamén querer escribir dun xeito concreto con relación a lingua. A lingua. O sea, non crees, pero no meu caso penso que sí, penso que claro. Por min ven por esta situación. Por esta vía. Sí. Falando diso, o libro ábrese con unha cita de Atxaga que está só en euskera. E non hai unha traducción debaixo ao galego, algo que é raro, e eu como editor debería dar conta disto. Pero como está o autor aquí, que foi o que tomou a decisión, vouvos deixar que dea conta el de por que nada máis abrir o libro hai unha cita nunha lingua que, home, que lle a case todo o mundo e que ademais é bastante inescrutable. Por máis que saibas outras linguas. Entón, bueno, penso que a estas alturas da historia que atopes unha cita noutra lingua non debería importar. No, porque eu creo que se pos en Google a cita e sae. E bueno, e fíxeno porque precisamente porque eu sei que iso é doado atopalo. E creo que quen o escriba e o busque atopará algo máis que se eu traducise ao galego. E iso ten moito que ver, isto ahora vai quedar moi ben fiado, pero é porque xa temos falado moitas veces. <laughs> Isto ten moito que ver tamén, eu creo, co modelo de o mellor de lector que ti buscas cando escribes a novela, que é un lector activo. Sí. Eu penso que o xeito no que mellor se disfrutan todos os teus libros, pero este en concreto é precisamente indo a buscar. Non vou dicir que sexa un libro cargado de referencias, porque non mo parece, ou non referencias explícitas, pero sí que creo que todos os teus libros tocan nalgún determinado momento temas que dan de sí para seguir investigando, non? Neste caso, por exemplo, o tema da psiquiatría ou o deporte, que aparece o rugby, sí. ou quero dicir que sempre buscas determinados nichos de mercado, non? Sí. Supoño que ninguén é, bueno, que eu quero un lector activo ou eu quero un lector pasivo. Xa. Simplemente cando escribo gústame escribir do que me gusta, do xeito que me gusta e introducindo cousas que me gustan. Entón, lóxicamente, se o meu lector ten igual as mesmas referencias que a min ou lle gustan as mesmas cousas que a min, pois cando no texto descubre esas chiscadelas ou esas referencias, pois lóxicamente gustarache moito máis que se non as coñeces. Despois houbo unha cousa que foi que, bueno, aínda que leva moi pouco tempo o libro nas librarías, pois hai lectores aí veloces, e, bueno, xa tivemos unha primeira recensión moi positiva, <laughs> vamos celebrar, desta novela, non? E nesa recensión falábase dos largos e longos campos de Uña Azul como un thriller, que foi algo que eu, que lin a novela catro veces, pois me sorprendín. Unha porque me encaixaba, no, unha porque me encaixaba pensar que era un thriller, pero eu mentres o lía todas as veces que o lin, nunca pensei que alguén o puidese considerar un thriller. Pois eu que escribín tamén me sorprendeu. Pero ben, pero quero dicir... Dixen, carallo, escribín un thriller. Pero poderías aí considerar... Sí, en certa forma sí. Digamos que hai un misterio, no? Esta persoa, o rubio, non ten memoria, o doutor que o está tratando, que é novo, en principio chámalle a atención, pero despois polo seu historial non sabe se é bo para el que o doente se cure ou non, porque foi ingresado dun xeito un pouco extraño. Entón ao final cree que é mellor para el que todo o status quo se manteña, parece que el cree que alguén o trouxo alí precisamente para que se quedase alí e ninguén o puidese atopar, pero ao mesmo tempo o feito de non saber a súa identidade, de que non haxa datos relativos á súa identidade, tamén a el lle chama a querer saber algo máis, e despois hai uns amigos, loxicamente, desta persoa que o están buscando, pois dixen, pois vale, sí, pode entrar, inda que realmente iso é unha trama, son dúas tramas de todo de outra no medio de outras, no? Pero é certo que esta, a identidade do Rubio, quen é e os problemas que el ten de memoria, sí que enfían todo un pouco, todo o demais, o que acontece, e entonces pois por iso, pois sí, supoño que sí que se podería poñer a etiqueta dun thriller. Despois eu creo tamén que a min me pasou con esta novela, e aí vou dar pé para que fales un pouco sobre eses temas, que me daba a sensación de que a diferenza ao mellor de outras cousas que ti xa escribiras, había determinadas temáticas que ata agora eran como as máis, eu creo que igual non as máis preeminentes na túa escrita, ou sí, pero sí as máis sinaladas polos lectores, non? Pois ao mellor a vontade de expresar conceptos que teñan que ver coa crise, pero nun sentido social ou político, ou, non? Sempre movéndote así como neses temas considerados aí serios por según que lectoras e lectores, e en cambio eu cando lin Os largos e longos campos tiña a sensación de que iso estaba aí, pero que en realidade os temas máis importantes, por exemplo, eran as relacións familiares, as relacións de parella, que tamén tería que ver un pouco con isto que falábamos antes de que me daba a sensación de que os personaxes, precisamente pola situación na que estaban, sí, falaban ao mellor máis diso, ou quixeches indagar máis niso. Quizáis na novela anterior a situación histórica na que eu quería encaixar a novela era moito máis ampla. Viñanlles os personaxes dende máis lonxe. E entón, nese aspecto, os personaxes tiñan menos que dicir. Pero aquí as tramas son moito máis de algo que lles acontece agora na novela. O sea, a necesidade de enfrontarse. Sí. Digamos que viñen definidos por eles mesmos e non tanto pola situación. Pero eras como máis consciente de estar tratando eso, temas novos ou estar facendo algo que ao mellor non fixeras a toda agora nese sentido. Ou é algo do que te das, ou é algo do que te das conta agora. Ou a mellor non o pensas, Non sei, supoño que algo igual que igual hai determinados detalles que ou situacións ou argumentos que ti nun momento quixeches denunciar, e dices, va, pois isto moléstame, vou escribir algo sobre isto. E o metes e di, vou, se escribo unha novela vou meter algo disto. Pero despois cando todo empeza a cohesionarse na escrita e todo empeza a coller unha forma, un fío, todos os argumentos, todas as tramas, os personaxes, esqueceste diso de que querías dicir iso por algún motivo. Falamos xa bastante sobre a cuestión das distintas tramas, de que hai moitos personaxes, bueno, de que un pouco sempre te moves neste fragmentarismo, pero algo no que non tocamos aínda, non, pero digo que ibas dicir, que ibas Que dicir? tamén outra cousa que axuda a iso que comentabas é que na outra novela a meirande parte dos personaxes formaban parte da mesma xeración ou máis ou menos tiñan a mesma idade, mentres que aquí non. Eu creo que iso igual tamén axuda a que podas falar pois de relacións de familia ou Sí, de relacións que teñen que ver con ese, máis con ese factor. Sí. Bueno, todo esto nos está conducindo a decir que esta novela é, que se vos gustou a anterior, esta é mellor. O sea, esta, todo esto é o que estamos vindo aquí a defender. No, pero quero dicir que a anterior está moi ben tamén, que a min tamén me gustou, eh. E Lina antes de ser editor de Xubín. Incluso no, xa éramos amigos. Xa éramos amigos. De feito Lina, porque nos fixemos amigos. Pero xa así pra ir así pechando cousas que non nos quede nada sin comentar, hai outra característica que sempre está na túa narrativa e que aquí se volve a repetir, que é a deslocalización, que é non só non querer que saibamos de que cidades ou que espazos estás falando, senón máis a vontade de que pareza que é un lugar que non existe, aínda que todo, absolutamente todo, nos remita a lugares que máis ou menos coñecemos, non? Entón é esta tensión de por un lado querer deixar claro que non existe, bueno, que non existe, que non existe no mundo real, e ao mesmo tempo que todo nos remita a referentes que podemos ver clarísimamente. De onde che vén esa obsesión por marear así Xa. o... Diría que me vén polo da primeira novela, pero é mentira porque esta creo empecé a escribila antes. Pero penso que quero que o lector lea a novela sen esa bagaxe que temos cando sabemos de que nos están falando. Se eu digo que esta novela está ambientada en Galicia e ambiento en Galicia, haberá moitas cousas que están acontecendo aos personaxes do que ti, precisamente por ser galego, que tes unha bagaxe inconsciente de todo, pois eso o meterás na túa lectura, inda que non sexas consciente diso. Entón gústame que o lector cando acceda como un lugar máis limpo, como sí. De cero. Ah, máis así como en branco. Na outra novela está todo era pensado. Porque en certa forma era un engano, non? Pero neste caso é Neste caso é simplemente esa sí. Sería esa razón. Sí. E despois xa así unha Inda que aquí sí que hai referencias a lugares que existen e non me importou. Sí, pero... Por exemplo, fálase da estación de Abando, que é a estación de Bilbao. Entón, calquera persoa que o lea saberá que eso está acontecendo en Bilbao. O sea, non me importa xuntar os dous planos. Sí. O plano do irreal e o... E despois xa unha pregunta así moi de entrevista de domingo pola mañán, que sería ti que eres poeta e narrador. Sí. Crees que influi de algunha maneira estar escribindo nos dous xéneros, estar traballando nos dous xéneros? Porque a mí acabas de dicilo, non? Que esta foi unha novela que empezaches antes que a anterior, o sea, pola que pasaron moitas cousas, e polo tanto pasaron libros, pasaron xéneros, pasaron sí. historias. Eso inflúe de algún xeito? <laughs> Bueno, igual non me quere contestar, eh. Silvia apenas resopla. Penso que non, penso Estou me identificando con el. <laughs> Penso que non escribo igual cando escribo poesía que cando escribo. No, eu dou fe de que no. Penso que hai algo diferente, no? Creo que non sei. Pois mira, por exemplo, non considero que cando escribo poesía quero ser moi concreto con algunhas cousas, mentras que aquí non me importa que poidas localizar os sitios ou sí, como que che pareza real que poda existir este sitio ou non sei. E en cambio no poema pensas que intentas ser máis Pero non concreto. sei se iso vén dado porque eu o penso así ou se porque os dous xéneros dan para cousas diferentes. Pois eu quedei así tranquilo despois, quero dicir, non sei se vos parece que podemos facer, non sei se alguén quere preguntar algo, se alguén ten algunha curiosidade, que pode ser da novela ou non, eh? Igual tedes curiosidade por Isaac Xubín, así en xeral, <laughs> e tamén nos vale unha pregunta. Ou se ti quedaches con ganas de dicir Estaba algo. pensando niso, pero Estabas pensando niso. Pero creo que no. Que che preguntei aí sobre todo o que querías. Penso que me preguntaches todo, non? Sí. E algunha cousa máis que non Cousa faláramos. máis. A ver, xa pensaba eu que efectivamente, había un factor sorpresa. Bueno, pois non sei, se che parece, case se lees un fragmento. Vale. Que isto é algo que non se fai normal, é que eu non vou a presentacións de novelas e libros de relato, porque teño que ir a de todos os poetas amigos, entón pois claro, xa iso che dá moito chollo. Non sei se isto se fai normalmente, pero se non se fai, me gustaría empezar a estilalo. Que os narradores, por favor, lean tamén fragmentos do... Sí que se fai. Nalgunhas faise. Sí se fai, sí. Ves, bueno, pois entón sí que se Yolanda fai. Sí, outro e día. en as que teño ido faise. Claro, pero Yolanda tamén é poeta. E os narradores que son só narradores? Algúns tamén. Algúns tamén? Sí, Ah, bueno, pois entón nada. Non estamos innovando nada. Olvidade. Eso está ben. No. Esa serie de vídeos É disponibles mellor, no canal de YouTube da librería desde esas presentacións que Ah, ves, e leen todos ao final. Podes botarlle unha ollada a todos E os fago vídeos. unha Hai un enquisa. poquiño de todo, hai un poquiño. Pois facemos unha enquisa. Vamos facer un estudio sociolóxico. Vamos facer, de aquí vai sair un estudio sociolóxico sobre o tema. Bueno, leo ata aquí. Bueno. Vale. Desde onde? Desde aí? Non sei. Perdón, eh. Bueno, isto un minuto, hasta aquí un minuto. Vale, pois sí, pois lee, lee. Un minuto. No, lee todo. Ah. Bueno, vai. Segue o tempo a meterse en primavera. Chegarán axiña os días de calor e sol nos que resultará imposible traballar no interior da espesura da foresta. A través dunha estreita pista de terra de accidentada xeografía interior da Illa Grande, unha muller e un adolescente viaxan nunha motocicleta na que saíron da vila para dirixirse cara ao acubillo da frondosidade do monte, onde as casas fican lonxe e son escasas as herdades. Até que chegan ao pé dun coto onde encomeza unha touza esgrevia e aí, entre as duras raigañas do toxo mesto, gardan a motocicleta. A poucos metros do lugar en que a ira agochara a propia unhas horas antes. Adivíñanse dende aquel lugar terras costentas e un pouco máis alá, na parte máis baixa dos terreos, unhas leiras plenas de carballos, idóneas para sangueiras de lobos, traficantes e fantasías, o lugar cara ao que se dirixían. Non ollando ninguén, e sabedoras das vereas de toda a illa, seguiron a súa rota, nai e filla, a pé, en silencio estrito e co desexo dunha chuvia refrescante que non se agarda, por un sendeiro en baixada e tripado por elas mesmas dende o primeiro día en que o percorreron. Entre carballos de folla densa, afundida na terra que comeza a secar, ausente xa da follateira podrecente que deixa o inverno, e como se pretendese permanecer agochada ao carón dun gran penedo, hai unha vella casiña con medio teito esborrallado. O novo obradoiro ao que mudaran os seus traballos ilegais para despistar a policía e mais o exército. Ao sinal da muller franqueouse a porta e apareceu a filla máis vella, a Ira, que leva no lugar dende primeira hora da mañá e agarda a que a nai, Raíra, dea os retoques finais ao produto realizado. A rapaza máis nova, Iandara, dedicaríase a mirar con atención, aprender e escoitar a muller igual que noutrora fixera a Ira. Saudáronse en voz baixa e entraron naquela fráxil edificación de catro paredes. Sobre a superficie irregular dunha mesa que tentaba imitar as feituras dun banco de carpinteiro, xa estaban colocadas en rigorosa orde as pezas e os padróns fundamentais para armar cinco pistolas de calibre 45, réplicas exactas da M1911. Poderían elaborar algunha máis no mesmo período de tempo, pero elas, por seguridade, só traballan sobre pedido para desfacérense axiña de todas as armas fabricadas e agochar ben os padróns e o material sobrante. O traballo realizado durante as horas previas da mañá fora excedente, non semellaba necesaria ningunha rectificación ou corrección, polo que a muller calculou que as 6 horas que tiñan por diante antes de que a Iria tivese que baixar á vila para entregar a mercadoría eran máis que suficientes para rematar. Comezaron as tarefas de limadura e soldadura, cinguíndose con fidelidade extrema aos padróns, e despois dunhas poucas horas envoltas as tres mulleres no único marmurio das follas dos carballos, as pezas ían collendo a forma, xa identificable mesmo para os ollos dun profano, das diferentes seccións principais coas que finalmente montaran as armas. Entón a muller sospira fondamente. A Ira pásalle un pano gris co que limpa as mans e Iandara, coñecedora do significado deses movementos, encamíñase ao lugar onde repousa o xantar da familia armeira. A bolsa de plástico contén tres bocadillos que a moza vai sacando de un en un e repartíndolos ás compañeiras que están sentadas nun pequeno cómaro a 10 metros do obradoiro. Hai tamén unha gran botella de auga aderezada con zume de limón e tres pezas de froita. Iandara, que foi quen elaborou e montou os bocadillos, é a última en encetar o xantar e en canto acaba de mastigar o primeiro bocado, mira a nai que tamén a está a mirar a ela. Transcorren uns segundos, case un minuto de silencio, e xusto cando a Ira vai comentar que a nova localización do taller é moito mellor, con diferencia, que as anteriores, Raíra faille un aceno súpeto coa man para que cale e pregúntalle a Iandara cal é a súa opinión sobre a comida, se considera que os bocadillos están igual de bos que cando é ela, a nai, quen os fai. A rapaza afirma convencida que, malia que están tamén moi bos, non están tan saborosos como os da súa nai. A Ira, que xa sabe por onde vai a muller, asiste á conversa sen enmiscirse. Sabe tamén onde acabará o diálogo. Raíra continúa a lección improvisada e pregúntalle á rapaza desta volta se hai algo que distinga a cada unha das pistolas que fabrican malia que a elaboración das pezas pase por varias mans. Non. Entón a nai continúa e explica a diferenza, que hai cousas que se poden aprender pero non se poden ensinar, e cociñar é unha delas. É esta imposibilidade a que totaliza a experiencia da cociña, por iso é algo tan único e individual. Pois nada, moitísimas grazas unha vez máis a A todas e a todos por estardes hoxe aquí. E nada, que lle digades aos vosos colegas que mañá estamos en Compostela e pasado en Pontevedra e que o pasastes moi ben hoxe aquí, entón que vayan. Grazas unha vez máis a Isaac por deixarme ter sido o seu editor e por deixarnos publicar en Galaxia esta novela. Grazas tamén a Cartabón outra vez, outra volta, e que nos vemos na seguinte. Eh?.